Bueno, boas tardes a todos e a todas. Vamos a comezar o pleno extraordinario. Na orde do día temos a proposta de resolución de alegacións e aprobación provisional do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Viveiro. Antes de comezar o debate, posto que é un pleno extraordinario, creo que é un tema o suficientemente importante como para dar voz a calquera dos grupos, propoño que, en lugar de facer, segundo o RON, os 5, 3, 2 de un debate ordinario, si queredes, sempre cando queirades, podemos poñer a segunda fórmula de ampliación de 10 minutos a primeira quenda e de 5 minutos a segunda quenda. Evidentemente, ninguén está obrigado a cumprir os minutos, pero, bueno, que teñades constancia desto para organizar a vosa intervención, vale? E tamén recordade que cada vez que deixedes de falar, por favor, apagades os micros, porque senón volvemos tolo á cámara e non sabe para onde mirar, vale? Facemos a votación da ampliación de minutos, ten que ser por maioría absoluta. Votos a favor? Vale, Marielo. Ben, comezamos a proposta do Goberno de Viveiro di o seguinte. Bueno, os antecedentes de feito din que o 23 de 6 do 2006 publicouse no Diario Oficial de Galicia o decreto 102/2006 do 22 de xuño, polo que suspendía a vixencia das normas subsidiarias de planeamento municipal de Viveiro. O 10 de xuño do 2010 publicouse o decreto 89/2010 do 3 de xuño, polo que se modificaba a ordenación provisional aprobada no referido decreto. No mes de maio do 2009 iniciouse a tramitación do Pexón de Viveiro, redactado por OTEA Plans e Proxectos. En data 23 de xullo de 2009 se dicta a resolución da Secretaría Xeral de Calidade e Avaliación Ambiental, pola que se aproba o documento de referencia para a avaliación ambiental estratégica do Pexón de Viveiro. Como consecuencia da entrada en vigor da Lei 2/2010 de modificación da Louga, todos os plans en tramitación que na data 21 de abril do 2010 non alcanzasen a aprobación inicial debían adaptarse plenamente á indicada norma. Polo tanto, o 26 de agosto dese ano, a Secretaría Xeral de Calidade e Avaliación Ambiental comunica formalmente o novo inicio de procedimento do Plan Xeral, deixándose en validez o do documento de referencia remitido o 29 de xullo, recibíndose novo documento en data 5 de outubro de 2010. Logo, con data de 5 de novembro de 2010, o equipo redactor procedeu á entrega da documentación do Pexón, que se someterá á aprobación inicial. En sesión extraordinaria do 14 de abril do 2011, apróbase inicialmente o documento do Pexón redactado polo equipo redactor con informes técnicos, xurídicos de urbanismo favorables. De conformidade co disposto no artigo 85.2 da Lei 9/2002 do 30 de decembro de Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural de Galicia, na redacción dada pola Lei 2/2002 do 25 de marzo, deuse audiencia aos municipios limítrofes de Xove, Vicedo, Valadouro, Ourol e Cervo, que non formularon alegacións. De conformidade co disposto na normativa dixente de aplicación no momento da tramitación, concretamente a Lei 9/2002 do 30 de decembro de Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural de Galicia, o documento aprobado inicialmente foi sometido ao trámite de información pública durante o plazo legal de 2 meses e procedeuse a inserción dos correspondentes anuncios oficiais nos medios de A Voz de Galicia e Diario Oficial de Galicia o 11 de xuño de 2011.
Atendendo ás publicacións realizadas e establecéndose o período de información pública de 2 meses, o cómputo de prazos para formular alegacións queda fixado do seguinte xeito: data de inicio 12 de xullo de 2011 e data de remate 12 de setembro do 2011. As alegacións formuladas en prazo foron propostas para a resolución polo equipo redactor aceptándose íntegramente, parcialmente ou desestimándos. Consta neste expediente informe do equipo redactor no que procedeu a análise técnica, urbanística e xurídica de cada unha das alegacións formuladas. Para iso acompaña o informe un anexo composto polas fichas de contestación individualizada para cada unha das alegacións nas que fundamenta a súa proposta de resolución. A continuación, veñen todas estas alegacións, que son, se non me equivoco, 523. Sí, ¿no? 523. Vale, a ver si me perdí con los 523. No, están aquí, ¿no? 500, sí, 523, exactamente. A continuación aparecen os informes sectoriais previos, tanto os previos á aprobación inicial do PEXON como os informes sectoriais trala a aprobación inicial do PEXON. E outros informes sectoriais que constan no expediente municipal e que non estaban incluídos no anexo. No punto 10 dice que o acordo plenario do 2020 no que se acorda a continuación da tramitación do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Viveiro conforme ás normas procedimentais da Lei 9/2002 do 30 de decembro de Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural de Galicia, adaptando as súas determinacións á Lei 2/2016 do 10 de febreiro do Solo de Galicia. Logo, con data 24 de outubro, tivo entrada no rexistro do Concello de Viveiro a memoria ambiental e constan no expediente informes do equipo redactor sobre as alegacións presentadas, sobre os informes sectoriais, sobre as modificacións do plan inicial levadas a cabo a instancia do Concello de Viveiro, sinalando que as correccións e axustes incorporados ao documento durante esta fase por solicitude do Concello non supoñen unha modificación sustancial do plan xeral inicialmente aprobado. Por canto, non alteran de maneira esencial a súa ordenación xeral, nin o modelo territorial e urbano definido, nin os criterios básicos que estructuran a proposta de planeamento. Sinálase neste informe tamén que as modificacións realizadas responden a labores de adecuación, corrección, actualización e mellora do documento no marco da súa tramitación administrativa, incluída a adaptación das súas determinacións á normativa urbanística vixente, sen que iso comporte por si só unha alteración sustancial do documento inicialmente aprobado. Tamén consta informe sobre a integridade documental do plan e logo informe favorable emitido pola intervención municipal, pola Secretaría Municipal, informe técnico favorable emitido polo arquitecto de urbanismo en data 26 de xuño do 2026, informe xurídico favorable emitido por consultora externa e informe xurídico favorable da técnico xurídico do Servicio Municipal de Urbanismo. A proposta logo para resolución é a seguinte. Primeiro, aprobar a resolución das alegacións presentadas durante o trámite de información pública de conformidade co informe emitido polo equipo redactor do Plan Xeral de Ordenación Municipal co número de rexistro de entrada
non tendrá que repetirlo, non? Bueno, no que se analizan individualmente todas e cada unha das alegacións formuladas, se dá resposta ás mesmas e se propón a súa resolución, asumindo íntegramente a motivación que fundamenta o sentido da resolución adoptada para cada unha delas. Así mesmo, desestímanse as alegacións presentadas fora do prazo establecido por ter carácter extemporáneo. Segundo, aprobar provisionalmente o Plan Xeral de Ordenación Municipal consonte a documentación obrante no expediente 6605/2026 coas modificacións resultantes das alegacións estimadas, informes sectoriais e modificacións introducidas para adecuación, corrección, actualización e mellora do documento no marco da súa tramitación administrativa, incluída a adaptación das súas determinacións á normativa urbanística vixente, segundo os informes emitidos polo equipo redactor obrantes no expediente e referidos na presente proposta. E terceiro, unha vez dilixenciado o expediente polo Servicio Municipal de Urbanismo, elevar o expediente do PEXón á Consellería competente en materia de urbanismo co fin de que resolva sobre a súa aprobación definitiva. Partido Socialista. Boas tardes a todos e a todas. Hoxe damos un paso importante na tramitación do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Viveiro. A aprobación provisional supón un avance relevante, pero non é o final do procedimento. Como ben explicou a alcaldesa, o documento deberá continuar a súa tramitación ata a Xunta de Galicia ata cadar a aprobación definitiva. Dende o Grupo Municipal Socialista imos a votar a favor desta proposta, facémolo porque sempre defendemos que Viveiro necesita un plan xeral. O noso compromiso co interese xeral está por riba das diferenzas políticas e nunca imos a impedir que os avances que avance un documento que consideramos imprescindible para o futuro do noso concello. Agora ben, votar a favor non significa aceptar un relato que non responde á realidade. Nos últimos meses escoitamos falar de desidia, de falta de traballo e incluso de abandono da tramitación durante os anteriores gobernos socialistas. Nada máis lonxe da realidade. O PEXón de Viveiro non nace agora, nin nace hai ano e medio. A parte acaba de explicar a alcaldesa toda a relación de anos e toda a relación cronolóxica de todos os expedientes que se foron facendo conforme ao documento do Plan Xeral. É un expediente iniciado hai máis de 15 anos no que participaron distintas corporacións municipais, o mesmo equipo redactor, os técnicos municipais e numerosas administracións públicas. Como ben dixo, houve unha aprobación inicial en 2011, onde todo hai que decirlo, o Partido Popular activose sendo a alcaldesa a concelleira. Durante todo ese tempo houve que responder a alegacións, modificar documentos, aceptar o planeamento a sucesivas modificacións legislativas e atender a requerimentos de numerosos organismos sectoriais. E tamén hai que dicilo con claridade, unha parte importante dos atrasos non dependeron do Concello. Houve informes imprescindibles que permaneceron durante anos pendentes de ser emitidos. Por exemplo, o Patrimonio da Xunta de Galicia, que mantivo o expediente sen resolver durante 4 anos, un longo período. Augas de Galicia tamén demorou durante casi 3 anos a emisión dos seus informes. Sen eses informes era moi difícil continuar ca tramitación do Plan Xeral, por non dicir imposible. Mentres tanto, dentro do Concello non se deixou de traballar, xa non por parte da parte política, senón por parte dos técnicos municipais. Presentáronse escritos, emitíronse documentacións complementarias, mantiveronse reunións, realizáronse chamadas e reclamáronse reiteradamente que esos informes se emitisen. A hemeroteca está aí. Os rexistros administrativos tamén, e os propios técnicos municipais poden acreditar perfectamente todo o traballo realizado durante eses anos. Incluso nun momento especial de bloqueo, eu personalmente trasladei esta preocupación ao presidente da Xunta de Galicia, daquela Alberto Núñez Feijóo, nun acto da bandeira azul solicitándolle que se desbloquease a situación. Nese momento estaba en Patrimonio. Todo hai que decirlo, o día seguinte unha chamada desde Patrimonio foi ao Concello para continuar co avance dese expediente que estaba aí parado en Patrimonio de Galicia. Por iso non aceptamos que se fale de desidia. Como en calquer goberno, seguramente cometemos erros. Ningún é perfecto. Tamén sufrimos importantes dificultades internas, como a falta durante meses de persoal técnico xurídico no Departamento de Urbanismo, circunstancias que condicionou inevitablemente parte do traballo administrativo.
Pero unha cousa son as dificultades e outra moi distinta afirmar que non se traballou, e iso simplemente non é certo. Tamén queremos poñer de manifesto outra realidade. O actual goberno non elaborou un pexón novo nin iniciou un procedimento diferente. Continuou exactamente o mesmo expediente que recibiu. O mesmo expediente que recibiu, co mesmo equipo redactor, cos mesmos técnicos municipais e seguindo a mesma tramitación administrativa que viña desenvolvéndose durante anos. Por iso, consideramos injusto intentar presentar este documento como se fose o resultado exclusivo do traballo do último ano e medio. Este pexón é froito do esforzo acumulado de moitos anos e de moitas persoas, sobre todo dos técnicos municipais. O que si é verdade é que a Xunta de Galicia neste último ano e medio acelerou as contestacións e os informes que remitía ao Concello. Casi nunha semana xa tiña mirado correxido o expediente. Tampouco compartimos a maneira na que se levou este asunto dende o punto de vista institucional. O Partido Socialista coñeceu pola prensa que este expediente ia ser levado ao pleno antes mesmo da celebración da comisión informativa. Ese non é un modelo de participación que nós practicamos cando gobernábamos. Nos asuntos máis importantes para Viveiro, como era o pexón, procuramos informar aos grupos municipais, celebrar reunións de seguimento, incluso acudir conxuntamente á Xunta de Galicia cando era necesario defender os intereses do noso Concello, é dicir, íbamos todos os grupos políticos. Iso é consenso. O consenso non consiste en convocar unha reunión cando todo está decidido e existe unha maioría suficiente para sacar adiante o expediente e justificar así a moción de censura. O consenso consiste en compartir a información antes de adoptar as decisións e escoitar as achegas dos distintos grupos políticos. Pero, a pesar diso, hoxe non imos entrar en confrontación, xa dixen que era un gran día, queremos que Viveiro teña canto antes un plan xeral, queremos que a Xunta de Galicia tramite con axilidade, como fixo este último ano e medio, a aprobación definitiva. Queremos que os veciños e veciñas dispoñan por fin dunha ferramenta que dé a seguridade xurídica, facilite o desenvolvemento económico e permite planificar con garantías o futuro do municipio. Ese é o motivo polo que hoxe votamos a favor. Non votamos a favor dun goberno, non votamos a favor dun relato, votamos a favor de Viveiro. Moitas gracias. Venega. Grazas. Boa tarde. Primeiramente, dicir que estamos totalmente a favor, como non podía ser de outro xeito. A aprobación do pexón é un obxectivo que todos os grupos da corporación perseguimos porque é máis que necesario para o desenvolvemento do noso concello, que é o que interesa realmente. Agora ben, tamén é importante non confundir a veciñanza. O que se aproba hoxe non é o pexón. Temos por fin un plan xeral de ordenación municipal? A resposta é que de momento non. Ata a súa aprobación definitiva vanse continuar aplicando as mesmas normas urbanísticas que xa se viñan aplicando. Se hoxe existe un avance, é únicamente a nivel da tramitación administrativa que tiña que elaborar o Concello. Cando o Partido Popular e por Viveiro saían hai 6 días publicamente en soidade anunciando un fito histórico para Viveiro, permítanme dicirlles que este aínda non é tal. O fito histórico que xa anunciaron aínda está por vir. E non é pecata minuta, xa que conseguir a aprobación definitiva vai ser todo un reto nos vindeiros anos para quen goberne. O que hoxe ven a pleno é o resultado dun camiño cheo de obstáculos a nivel administrativo, así como de discrepancias, tanto técnicas como políticas, sobre todo nos anos 19 e 20, cando se discutiu incluso a posibilidade de volver a comezar o proceso, dado o obsoleto que estaba a quedar o documento co paso dos anos, decidindo finalmente continuar con el. E aí radica a complexidade do que ven de cara á súa aprobación definitiva por parte da Xunta, xa que a partir de hoxe esta comezará a requerir cambios, modificacións, documentación e as alegacións que por fin van ser contestadas, aínda van estar expostas a posibles recursos. Como dicía, para quen goberne nos vindeiros anos, hoxe comeza un camiño moi complexo. E cando o Partido Popular e por Viveiro saíron hai 6 días publicamente, obviaron unha realidade. Todos os informes que era necesario reunir para a aprobación provisional, e que levou anos reunir, dependentes de 25 administracións entre a provincial, as da Xunta e as do Estado, conseguíronse antes de que entrara a gobernar o Partido Popular.
A maior parte dos informes definitivos obtivéronse, curiosamente, no ano 2024, antes de que o Partido Popular e Por Viveiro propiciaran a moción de censura porque disque non había avances e non se estaba facendo nada. Tan só quedou en tramitación no 2025 un informe dependente do Instituto de Estudos do Territorio da Xunta de Galiza, que foi o único que lle coincideu de continuar coa súa tramitación ao Partido Popular. É dicir, un informe que xa estaba en tramitación e que se ia resolver aínda que estivera gobernando Perico de los Palotes. Pero tanto o PP como o Por Viveiro venderon que axilizaran os trámites. Que foi o que fixeron? Aparte de capitalizar un traballo que basicamente estaba feito. Entón, pois, imos a iso. Que foi o que conseguiron o Partido Popular e Por Viveiro polo pexón? Se se refiren, por exemplo, a que a señora Gueimunde tirou de contactos na Xunta para que esta informara canto antes, se foi así, que non o sabemos, se foi así, entón debería explicar por que non tirou deses contactos moito antes, cando algúns informes e respostas da Xunta se demoraban ata 2 anos, podendo usar esas influencias que ten vostede para chegar á aprobación provisional moito antes. Iso sí, daquela non ian ter esa foto en soidade anunciando un fito histórico. Entón expliquen que é o que prevalece para o Partido Popular, o beneficio para Viveiro ou o rédito electoral que pretenden sacar e que xa lles adianto, que non vai ser tanto como pensan porque a veciñanza non é tonta. E por outra banda está o señor Fraga, que sí que tivo responsabilidades de goberno, entrando a gobernar en coalición co PSOE, xusto despois de que se aprobara inicialmente o pexón no ano 2011. O goberno, duroulle pouco, iso sí, 1 ano e 2 meses, case o mesmo que me durou a min, que botei ano e medio. Pero con unha diferencia importante. Vostede, que tan interesado se mostrou durante todos estes anos en que houbera avances no pexón, tivo máis posibilidades de gobernar. Puido gobernar con nós no ano 2023 e non quixo. Puido gobernar tamén co Partido Popular en marzo de 2025, pero tampouco quixo. Puido asumir responsabilidades de goberno en canto ao pexón, pero non quixo. Durante todos estes anos, vostede xa demostrou que non está disposto a asumir responsabilidades e a traballar polo Concello se non é co poder. O cal é totalmente lícito, totalmente, pero vai en contra do que representa o seu grupo, traballar por Viveiro. Non. Vostede non quere traballar nin quere responsabilidades. O que quere é protagonismo, aínda que iso implique apropiarse do traballo dos demais. E iso por Viveiro non é. Mais ben é por Fraga. E xa concluo retomando que hoxe non se está a aprobar o pexón. Hoxe estás a dar un paso moi importante e necesario de cara á súa futura aprobación. E o máis difícil comeza agora. Eu preguntolle se están vostedes preparados e preparadas, porque no BNG sí que estamos. Grazas. Por Viveiro. Ben, boas tardes, a todas e todos. Como dixemos, fai 6 días. Para nós, hoxe é un momento histórico polo que significa. Eu creo que Iria falou aquí de que vai tardar bastantes anos as seguintes corporacións e tal. A Xunta, non sei se sabes, ten 3 meses para contestar. Contestará a favor ou contestará en contra, pero ten 3 meses para contestar e haberá que contestar. Se pon algunha alegación, haberá que volver a contestar, pero ten 3 meses. É dicir, tampouco confundamos a veciñanza dicíndolle que isto non vale para nada, porque realmente este é o momento máis importante do plan xeral, que é no momento que traes a aprobación provisional con todos os informes de todos os departamentos da Xunta, do Estado e da Diputación. Entonces, é un momento para nós histórico e supón un punto de inflexión fundamental para o futuro do noso Concello. Esperemos ter a sorte de non chegar tarde, porque 20 anos de paralización urbanística para... Como vostede ben dixo, os que sabemos algo do urbanismo, non moito, sabemos perfectamente o que significa. Significa que todas as inversións que durante estes 20 anos puideron vir a Viveiro foron para outros concellos. 20 anos, non estamos falando, non, perdimos 1 ano, perdimos 2, perdimos 20 anos de inversións. E non é unha broma, aunque pode parecerlo. Este plan xeral supón unha ordenación urbana con crecemento ordenado e sostible, un crecemento proporcionado e para min adaptado ás condicións do urbanismo de Viveiro. Nós desde aquí, como fixemos na roda de prensa, queremos dar as gracias pola implicación persoal do equipo de goberno no traballo destes últimos meses, que foi moi intenso, dar as gracias aos técnicos do Concello, que agora sí
apostaron por traballar no plan xeral para que o plan xeral saíra adiante. Estou convencido que se non houbera cambio de goberno, absolutamente convencido, o plan xeral non se aprobaba neste mandato de ninguna maneira. De ninguna maneira. E digo por qué. Porque a información do plan xeral estaba completamente desordenada. Xo dixo o equipo de goberno no seu momento, é unha realidade porque podemos observar. Non había un informe correlativo, como agora si temos, de cando chegaron todos os informes, con fecha, con hora, con momento exacto de chegada ao noso Concello. Que estuvera toda a información, digamos, xunta. E, ademais, é unha cuestión que nos nunca tivéramos. Tivéramos informes de parte, pero non acceso ao expediente completo do plan xeral, que é bastante significativo. Se vostede o leu e se fixa nas fechas, sobre todo por Iria, que andaba con este tema das datas, fíxese cando chegaban os requerimentos e cando se contestaban por parte do Concello. Unha vez un alcalde, nunha reunión de alcaldes do partido, además era un alcalde do BNG neste caso, dixo unha cousa con toda a razón. A única maneira de aprobar o plan xeral é que o alcalde se implique persoalmente, ou o concelleiro de urbanismo, que se implique persoalmente, e que vaya persoalmente falar cos técnicos que están facendo os informes. Dá igual que vayan os políticos falar cos políticos porque eso non o vai a solventar. Eso aquí nunca pasou. Falamos da aprobación inicial e que eu estuve no goberno, sí, estuve un ano e 2 meses de concelleiro no Concello de Tenente Alcalde, pero a concelleira de urbanismo desde o ano 2011 foi a alcaldesa. Non foi ningún dos outros, nin sequera na época que gobernaron vostedes co PSOE neste momento, fai 2 anos, tiveron as competencias de urbanismo, senón que estuvo directamente a alcaldesa en todo momento, a ex-alcaldesa neste caso. Noso plan xeral levámoslo no programa, levamos insistindo con mocións moitos anos da importancia do plan xeral porque sabemos que é determinante, é fundamental para o noso Concello. Hai xente que quizás non entenda, pero é unha realidade absoluta. Non hai outra realidade para que Viveiro pode ter inversión que non sea a aprobación dun plan xeral. Está moi ben, eu poño vos exemplo claro de Ribadeo. Ribadeo fixo un plan xeral que aprobou, por certo, o BNG estando o PP na Xunta. Cousa rara, porque aquí non se puido porque estaba o PP na Xunta, pero en Ribadeo sí que se puido naquele momento. E fixeron moi ben, cunha zona comercial, unha zona industrial e unha zona para novas vivendas. Claro, tiñan plan xeral e tiñan infraestructuras. Pero é que aquí, aunque chegan as infraestructuras sin plan xeral, non medraríamos que a normativa ata agora. Esa é a realidade. É dicir, moitas veces escoito nos medios de comunicación é que Viveiro non medra porque lle faltan as infraestructuras. É certo. Non medramos máis porque lle faltan as infraestructuras. Pero aunque tuéramos a autovía na porta, non medraríamos porque non temos plan xeral e a xente non tería onde facer as cousas que quixera facer. Os edificios, xerar comercios novos, xerar novas zonas de edificación, non medraríamos. Esa é a realidade. O resto é un engaño. É dicir, está moi ben para a xente, nós tamén o decimos, fan falta infraestructura, fan falta unha autovía, pero se despois nosotros non damos servicio aquí con un plan xeral e unha documentación ordenada, e os que estamos no tema do urbanismo sabémolo, que as inversións en urbanismo veñen cando hai seguridade xurídica e garantía xurídica. Moitas se perderon en Viveiro porque non había seguridade xurídica durante todos estes anos, nin había un suelo claro para poder edificar. Despois, moitas veces falamos de cuestións, e María mencionou na súa intervención, non é unha cuestión da vitoria do relato. O relato é o seguinte: durante moitos anos non se nos dixo que a Xunta, e nos vímolo, e a Xunta non puxo facilidades, igual que non lles puxo outros concellos, que é o que viña antes. Se o alcalde vai personalmente falar cos técnicos ou o concelleiro de urbanismo vai personalmente falar cos técnicos que o están realizando os informes, seguramente se agilizara moito máis isto. Pero, neste caso, non se facía. Nunca se fixo. Funcionamos a impulsos. E o relato era cómodo durante todos estes anos. É cómodo. La culpa es de la Xunta del Partido Popular. Eu, personalmente, digo, utilicei ese relato moitísimas veces políticamente, non, por comodidade política, eu vou chamar. O relato era: a Xunta ten a culpa de que o plan xeral non se aprobe. Claro, e tiña a culpa unha porcentaje. Outro porcentaje tiña o propio Concello, que tardaba en convocar reunións do plan xeral igual un ano cando alguén presentaba unha moción. Fóramos nós, fora o Partido Popular ou fora calquera outro dos grupos da Corporación Municipal. Cando había unha moción, había reunión. Cando non había moción, non había reunión. Pero había meses enteiros onde non se sabía nada de ningún dos informes e da súa tramitación. E falamos dos informes que interesan, que é verdad, Patrimonio bloqueou, non? Foi certo, e houve que xestionalo, Augas de Galicia tamén tardou un montón, eu queria saber as veces que se reuniron cos técnicos. Claro,
Pero cando preguntamos polo informe da Diputación, con ese non hai problema, pero tardou 7 anos, desde 2016 ao 2023, o informe da Diputación. Quero dicir, o relato é en función do que me interese políticamente. Entonces, como políticamente o Partido Socialista estaba cómodo e o resto estábamos cómodos, o plan xeral non salía. E o Partido Popular tamén cometía un error a nivel local, que era que non contestaba. É dicir, o PSOE decía, la Xunta ten la culpa, non nos aproban el plan general porque falta este informe, falta este informe, falta este informe. Todos decíamos o mismo. E a Xunta non contestaba. Durante moitos anos, hasta hai pouco tempo. Entonces, era un diálogo de sordos, non? Cando un fala e outro non contesta, é un diálogo de sordos. Quen perdeu todos estes anos con esta comedia política? A ciudadanía de Viveiro. Os veciños e as veciñas que perderon moitísima xente, moitísimas xeracións que tiñan ilusións creadas en facer a súa casa, en comprar unha vivenda, en ter un solar edificable, en que viñeran novas empresas, en que viñeran novos comercios, é dicir, que Viveiro medrara como están medrando outros concellos do noso entorno. Pero o máis importante neste caso era o relato. O plan xeral iba a impulsos, os impulsos non son a excusa de todo isto. Puse un exemplo antes de Ribadeo, porque me parece moi gráfico que todos vamos a Ribadeo, vemos o crecemento que ten, pero é que durante todos estes anos aprobouse o plan xeral en Ribadeo, en Burela, en Foz, en Vicedo, en Xove. É dicir, nosotros somos a cola, o vagón de cola. Eu non creo que ninguna institución, por moito sentido común que teña, queira que un concello concreto non aproba o seu plan general, cando a política sempre da Dirección Xeral de Urbanismo era aprobar os plans generales que queremos que Galicia teña o suelo ordenado. É máis, hasta se fixo un plan básico autonómico para aqueles concellos que non tuveran suelo ordenado para que tuveran unha regulación mínima. Pero aquí a culpa era da Xunta, ese relato políticamente vendíanos e íbanos ben, pero socialmente íbanos mal, porque levamos 20 anos de atraso de inversións no noso concello. Esa é a realidade. E despois, contesto ao que me dixo a portavoz Iria do Partido Popular. A veces, en política, faise máis desde fora do goberno que desde dentro do goberno. E outras veces non. Depende. Esa é a realidade. A veces se consiguen máis cousas e máis compromisos desde fora do goberno que desde dentro do goberno. Sábeno vostedes que en Madrid apoiaron a Pedro Sánchez en base a un relato, non, a uns puntos, como nós os apoiamos a vostedes e ao Partido Socialista no 2011. Queremos que faigan estes puntos. Non cumpliron ningún. O BNG apoia, sin entrar no goberno do Estado, ao Partido Socialista e con base en uns puntos. Prácticamente non se cumpleu ningún, pero o apoio sigue. Entonces, quero decir, está ben intentar buscar argumentario para atacarnos a nosotros. Nós, humildemente, facemos o que podemos para traballar e que Viveiro teña futuro que ata o día de hoxe en gran parte non o tiña. A xente está emigrando, os rapaces vanse de aquí porque non teñen oportunidades laborais. Moitos traballadores non poden traballar aquí porque non teñen vivendas para alugar, porque están todas de alquiler turístico, e moitas das empresas, e todos o sabemos, teñen este problema moi agravado cada vez máis. Estamos nunha situación que era límite. Nós esperamos que o plan xeral supoña un punto de inflexión e que nos leve ao crecemento que necesitamos para seguir desenvolvéndonos e medrar. Eso é o que nós esperamos. Esperamos que a partir de hoxe a inercia cambie. Moitas gracias. Partido Popular. Bernardo, gracias, me quedas otro. Buenas tardes a todos e a todas. Estamos falando de relatos, todo o mundo ten o seu. A mí tamén gustaría contar o meu relato. E penso que aquí, aparte dos relatos, hai reflexións. E penso que a reflexión máis importante, despois de escoitarvos a todos, e da experiencia tanto como oposición, como hora de goberno neste tempo que nos toca gobernar, a primeira reflexión máis importante que debemos de ter é que se a xente de Viveiro non sacamos a Viveiro onde está, non van vir nin de Lugo, nin de Santiago, nin de Madrid a sacarnos no pozo no que nos temos metido entre todos. Entre todos somos corresponsables nunha situación que ninguén de nós fai 20 anos pensaría que vamos estar agora sin pexón aprobado. Penso que sí que é un momento histórico, Iria. É un momento histórico porque é un paso moi relevante para a aprobación definitiva. Está claro que non é unha aprobación definitiva. Agora vamos facer
un procedimento de trámite onde estamos obligados a mandarlo a Xunta e se a Xunta que aprobe definitivamente alegará, porque é un documento moi complejo e moi amplio e posiblemente atope algo que non esteña de acordo e que haya que subsanar, pero o que podo asegurar é que o traballo feito neste último ano basicamente foi unha especie de auditoría interna de todos estes documentos para ver que todo se cumplía conforme a lei e que non impidira que houbera unha aprobación definitiva. O traballo foi moi intenso. Eu quero agradecer profundamente o traballo dos técnicos do Concello, tamén do TEA, do equipo redactor, que tamén está moi implicado en sacar isto adiante e que peleou e traballou para que isto se pudera producir. Falamos, por exemplo, tamén achacando a outras administracións que... A ver, hai que pensar que isto é un documento moi técnico jurídico. Isto non é un capricho de políticos de decir lo apruebo ou non lo apruebo. E tú, María, sabes, porque tú argumentas todo o teu discurso neso, que na Diputación estuvo parado por motivos técnicos, non políticos. Pero se fora así, tú chamarías a Diputación e gobernades desde ali, xa non me acordo, e che daría un informe o día siguiente. Non é así, porque hai un técnico que ten que firmar, e os técnicos son personas. Hai técnicos que son máis rápidos, outros menos rápidos, outros que ven problemas jurídicos en algunhas circunstancias que outra persona lle dá menos importancia, etc. Entonces, eu pediría que abandonáramos ese discurso que non aporta nada, que estábamos, insisto, metidos na cabeza no pozo e así non vamos para ningún lado, traballamos en positivo, celebremos todos, me parece ben o que dixeche de celebrar, porque penso que é un hito conquistado polo traballo de todos, e aquí xa todos propuxamos o noso voto positivo para sacar adiante isto, pero seamos prácticos, porque co discurso vitimista de que a culpa é de la Xunta non vamos para ningún lado. Mañá, ou dentro dun ano, cando hai elecciones autonómicas e se gana a coalición do bloque co PSOE, me imagino que non van a votar a todos os funcionarios de Xunta e poñer outros novos porque esos non valían, que estaban bloqueando o PSOE. E son os mesmos técnicos que se van ter que informar en Augas de Galicia, en Patrimonio Natural e no resto das administracións. Son técnicos. Igual que agora, tú sabes tamén que se pides unha sectorial a Ferrocarriles, a FEBE, que non é documento de Xunta, tardan en temerata. E non é porque tardaban igual cando gobernabades vós. Abandonemos ese discurso, María. Non leva a ningún sitio. Non leva a ningún sitio. E hai que pensar en Viveiro. Estou de acordo, hai que pensar en Viveiro. Pero para iso hai que traballar en positivo e con cousas que señan beneficiosas para toda a cidadanía, non para sacar un rédito político ou para justificar que algo non avance. E se algo avanzou aquí foi porque houve un liderazgo da alcaldesa de Mariña que peleou e puxo prioridade a sacar o Pexón desde o minuto cero de que tomou posesión como alcaldesa. Tamén quero dar as gracias a Por Viveiro, porque nos apoyaron en esta moción de censura e nos deron a oportunidade de sacar adiante isto. E eran dos puntos de acordo. O punto número 1 do acordo era o compromiso de chegar a este momento. E cumprímolo, gracias Por Viveiro, porque sin o vosso apoio non podíamos chegar a este punto. E por iso eu sou satisfeito realmente. Eu me metí en esta batalla tamén para, entre outras cousas, tratar de desbloquear isto. Eu penso que é un día moi bo para Viveiro hoxe, un día de celebración, e eu non daría un discurso tamén pesimista en cuanto a aprobación. Ahora se avecina un terremoto. Non sei o que tedes pensado desde o bloque. Igual tedes algo que non sei, unha batería de demandas ou algo, non sei, que non entendo moi ben ese discurso tan vitimista e tan terrorífico do futuro do Pexón. Pola información que eu teño, non o vexo, porque a mí o que me trasladan é que todo se fixo correctamente e que ten todas as garantías para que seña aprobado. Gracias. Partido Socialista. Sí, bueno, eu non utilizo ningún discurso, eu simplemente estou explicando, porque creo que dende
pola parte que nos corresponde do Partido Socialista, pois creo que os veciños e veciñas merecen polo menos a nosa versión e as nosas explicacións, non usando ningún discurso victimista, todo o contrario. Empecé dicindo que hoxe era un día importante para o Concello de Viveiro porque damos un paso, non é definitivo, pero sí é un paso fundamental e que todos e que vamos a votar a favor. Eso foi o primeiro que dixen. Decir que hai que falar cos técnicos, o voceiro do BNG, perdón, de Por Viveiro, votoume a culpa personalmente, que dixo que é porque a alcaldesa non ia falar cos técnicos. Sí que fun falar cos técnicos, tanto os técnicos municipais como cos técnicos da Xunta, e tamén foi vostede co resto dos partidos políticos. Non íamos falar co conselleiro, non íamos falar cos técnicos. Unha cousa, como dice Martín, é verdad que o plan xeral é moi técnico e que hai informes técnicos. Que o informe da Diputación tardou 7 anos en ser favorable, sí, pero contestaba. Tardou 7 anos en ser favorable porque non había un entendemento, ou non había un entendemento entre o arquitecto do Concello de Viveiro e o daquela, pois, o xefe de urbanismo da Diputación de Lugo. Pero había intercambio de informes, había reunións, había intercambio de informes. Aquí falamos de que durante 4 anos non se respostou nin para ben, nin para mal do documento que nosotros enviamos. E o voceiro sabe, o voceiro de Por Viveiro sabe, 4 anos, non é victimismo, é 4 anos. Que por parte do Concello, pois, hubo momentos que podíamos axilizar máis a contestación, pois igual sí, se podía axilizar máis, porque había que combinalo con outros actividades do Concello, pero aquí se veu claro, cando hai vontade política por parte de todas as administracións, sale adiante. Últimamente, os informes deste ano e medio, nosotros víamos que tardaban casi nin 10 días en resposta por parte da Xunta de Galicia. Nos tardaban o tempo reglamentario 3 meses, e despois de 3 meses nos decían, bueno, está ben, non está mal, hai que modificar, hai que cambiar, pero os 3 meses reglamentarios tardaban. Isto non é victimismo, é o que hai, é a realidade. Os rexistros de entrada están aí, os rexistros de saída están aí. Eu non me vou a victimizar, ni moito menos. Cometemos erros seguramente, que houve momentos que se podía axilizar máis, pero a frase que dixo Bernardo, non sei se eu a entendí mal, e agora pois tendrá a oportunidade de decilo. Agora sí, os técnicos traballaron. Creo que se traballou sempre. Esa frase é, pero non sei se ao mellor ten unha modificación ou a malinterpretei eu. De todos modos, pois, decir que non vou entrar nun debate, pois, evidentemente, porque xa dixen que era un día importante para Viveiro, si defender o noso traballo, e si defender que moitas veces tivemos dificultades para tramitalo, dificultades agora pois pode haber un pouco de amnesia política, pero sí que hubo dificultades. Nós vamos a votar a favor. En canto ás comisións de urbanismo que non houbo, pois eu contabilicei máis de 20 comisións de urbanismo onde estábamos todos os voceiros e voceiras, pero bueno, podía haber máis, pois seguramente, aquí non vamos a facer un reproche, pero si é lógico que por parte do Partido Socialista expoñamos tamén nosotros, pois, as nosas explicacións, nada máis, ni victimismo, ni nada. É unha realidade. Despois que os veciños, pois, eles saquen conclusións, pero nós tamén que escoiten a nosa parte. Nada máis, agradecer novamente aos técnicos municipais por todo este traballo, porque ao final, pois, son eles os que traballan, pois, a vontade política é importante, pero sí que eles poñen unha parte importante, darlle esas gracias e nada máis. Moitas gracias. BNG. Grazas. Ben, o portavoz de Por Viveiro, entón eu preguntaría se vostede se vai volver a presentar a ser non alcalde, entón, para facer máis desde fora do goberno. Dito isto, pois, a ver, no BNG non estamos a reprochar o traballo feito anteriormente, nin polo Concello, nin por outras administracións, porque aquí houbo un camiño, como xa dixamos, moi engorroso, con eivas por todas as partes de moitos anos, e que non xustificamos por ningunha das partes. Pero o que non poden vir agora é vostedes como salvadores do pexón, porque non o son. Cal é o mérito con respecto ao pexón de Por Viveiro do Partido Popular? Non quedou aínda nada claro. Respecto ao discurso pesimista que me din, nada que comentei antes,
non pretendíamos, ou non era o noso obxectivo, ter un discurso para nada pesimista. O que tratamos é de ser realistas, para que a xente entenda o que hai. Porque o relato, que falábamos de relatos, o relato nos medios do Partido Popular e de Por Viveiro hai 6 días, pois xeraba bastante confusión, dando a entender que o Pexón se aprobaba. E non é así, era simplemente para aclarar ese aspecto. Nada, finalizando, non vamos a intervir moito máis, sí que queremos dar os parabéns a quen realmente ten o mérito neste Concello, que son os funcionarios municipais, que ademais vexo a varios deles aquí presentes, e que, bueno, de momento pois, poden respirar tranquilos, non? Ata que comecen a chegar máis requerimentos. Agardemos que, bueno, ter boas novas logo pronto. E xa finalizando e concluindo, en todo caso, que dixemos respecto ao relato pesimista do que falaba, dixémoslo anteriormente e queremos volver a recalcalo, que este é un paso moi importante e necesario para avanzar na aprobación definitiva do Pexón. E repito que imos votar a favor como non pode ser de outro xeito. E non o facemos pola grande xestión do Partido Popular, senón pensando no beneficio do noso Concello, porque levamos moito agardando este momento que ia chegar, como dixen antes. Moitas grazas. Por Viveiro. Ahora, vou empezar polo final, contestando ya a Iria, pola non alcaldía, non? A cantos compañeiros seus lles vai dicir que non se presenten entonces nas seguintes eleccións, porque o BNG apoia o PSOE en moitos puntos de Galicia e non entra a gobernar. Por que o apoia? Esa é a pregunta, claro. É dicir, e non entran a gobernar, e fanse cousas. En moitos puntos de Galicia. Pode entrar a gobernar ou non. Dentro da súa organización é libre. Entón, cada organización política é libre de tomar as decisións que considere. Sean acertadas ou equivocadas, e o xulgado do pueblo nos poñerá cada un no seu lugar con toda a razón do mundo. Dice que o mérito do Pexón neste caso non existe. Eu entendo que o urbanismo é un pouco complicado, cando hai descoñecemento de como funcionan as tramitacións, con toda claridade se poden chegar a facer estas afirmacións. É dicir, a complicación da parte final é bastante importante, faltaba algún dos informes, como ben se dixo, e todo este proceso non sería posible, digo yo, con toda claridade se non houbera cambio de goberno. E ao BNG digo yo outra cousa. A súa portavoz anterior, neste pleno e gobernando, dixo abertamente que o Pexón había que empezalo desde cero. Xa o dixo no 2020 e volveu a repetir gobernando neste pleno. Entonces, a veces hai que, decir, está moi ben que agora cambiaran de portavoz e con bon criterio voten a favor do plan xeral porque é moi importante para o Concello e felicitos por eso, igual que o Partido Socialista, porque é unha cuestión boa para o povo, pero claro, non se pode primeiro intentar bloquear no 2020, decilo en pleno que era mellor volver a empezar de cero no 2023 ou 2024, habría que mirar a data exacta, pero dixos neste pleno, cando fora, é que había que volver a empezar de cero, cando o que había que facer era poñerse a funcionar e poñelo encima da mesa porque os informes estaban todos feitos. É certo que dixo María que fomos 2 veces, fun eu, a unhas reunións con técnicos. Unha foi en patrimonio, certo, que eu recordo, bueno, 2, puden ser 3, pero eu recordo 2. A patrimonio e outra a AXI. Igual convén recordar a historia. A AXI decía que a ver que por onde iba a pasar a variante naquel momento, e como vostede ben se acorda, falou este señor por un lado con vostede e por outro lado con Óscar Rodríguez naquel momento do Partido Popular para que a AXI accedera a poñer a variante que estaba trazada, para que houbera unha variante no plan xeral, porque eso non era importante relativamente, independentemente de despois onde fora a variante. Despois podíase modificar. A AXI mismo non lo dixo naquela reunión, que non había ningún problema, que se podía modificar o trazado da variante, facer unha modificación puntual do plan, se non iba polo trazado que estaba. E desbloqueouse ese. E iso foi a realidade, é certo. Pero 20 reunións en 20 anos, bueno, en 20 non, que deben ser en 15 anos, é unha media por ano, tampouco é que sean moitas reunións. Vamos. E dixen unha cousa, é bona matizar porque non quero que se malinterprete. Eu dixen que os técnicos agora apostaron, non que non traballaran. Dixen que apostaron definitivamente pola aprobación do plan xeral. De todas formas, considero que é un día positivo, é un día histórico para o noso Concello. Desde aquí felicito a todos os grupos pola unanimidade
neste grupo, o sea, neste voto, era, para min, personalmente, para o noso grupo, era unha frustración política total e absoluta ver como Viveiro non podía medrar pola ausencia de plan xeral. É un día de felicidade na que eu creo que todos debemos estar contentos independentemente destes debates que temos no pleno. Gracias. Listo, ou queredes máis? Vale. Ben, para finalizar, simplemente dar as gracias novamente, xa o dixo o portavoz do Partido Popular, xa aumentaron algúns dos portavoces que están aquí, a todos os que traballaron para que isto fose posible. Unha realidade é que isto non é de xa para xa, evidentemente, levamos o que 20 e pico de anos. María, antes dicías que eu que non empezara, que eu non tiña nada que ver con isto, daquela, vamos, eu xa estaba, eu xa fixen, estou envellecendo coa ODEOTEA, xa foi o primeiro que lle dixen a Belinda cando a vin. Eu estaba, cando se aprobou inicialmente o plan, eu estaba na Comisión do Plan Xeral de Ordenación Municipal, é un orgullo estar aquí hoxe celebrando o que temos que celebrar, que é dar un paso definitivo para que Viveiro deixe de estar comprometido e para que Viveiro, por fin, poida medrar. Pódense botar a culpa a todo o mundo. É certo que hai moitas dificultades polo camiño, ouas. Nos últimos plenos, no pleno que celebramos que foi en xaneiro do 2025, que leváramos unha moción, eu volvino a escoitar a portavoz do Partido Socialista e a portavoz do BNG, naquel momento botaban a culpa de claro que non tiñamos xurídico e que claro que isto que outro tal. Exactamente o mesmo nos pasou a nós. Nen tan só un ano. En febreiro, cando xa estaba todo a piques de informarse polos técnicos, neste caso pola xurídico, desgraciadamente non lle prorrogaron a comisión e nós non nos botamos a chorar, nin as maus á cabeza, nin tiramos a toalla. O día seguinte, chamamos e buscamos un dos mellores gabinetes urbanísticos para que apoiara e avalara o traballo que unha técnico do Concello decidiu afrontar voluntariamente, a cal lle agradezco en público que dera un paso adiante, porque senón tampouco estaríamos donde estamos. É moi fácil as responsabilidades cando se queren, cando se atopan, e máis deste calibre, non? Cando falamos de urbanismo, todo o mundo se bota a templar, non? É por iso que lle buscamos este apoio, porque entendíamos que xa que voluntariamente daba ese paso adiante, tiña que estar reforzada e o que estábamos a facer era o mellor. Pero, insisto, hai que salvar esas dificultades, hai que traballar en conxunto, en equipo, reunións internas aquí. Aquí detrás de todo isto hai moitísimo traballo. Reunións internas e reunións externas. E non con conselleiros, non, con técnicos. E con conselleiros e os técnicos na propia reunión. Porque os técnicos son os que teñen que resolver todo isto, non os políticos. Aquí falamos de informes sectoriais, que é o que compromete, o que, en definitiva, vai decir se esta alegación vai estar aceptada, se esta vai estar aceptada parcialmente ou se vai estar denegada. Aquí non é un quere a alcaldesa ou quere o grupo o pleno da corporación que isto vai adiante ou non. Non, están baseadas en informes técnicos e en sectoriais que, en definitiva, son as que marcan as pautas. Entón, eu digo, insisto, gracias a todos. E, por suposto, gracias a todos os grupos que estades aquí, polo que fixestes antes, aínda que sí que é certo, falamos de historia, de facer historia, de recopilar, hai que decir que isto de botar a culpa á Xunta, como ben dixeron aquí, isto foi un bulo. Porque certo é que o último, teño aquí, dos últimos informes que recibimos, ven definitivamente do Ministerio. O último que recibimos foi, se non recordo mal, do de
Informe sectorial Dirección General de Telecomunicaciones y Tecnologías de la Información, Ministerio de Industria, Turismo e Comercio, Dirección General de Telecomunicaciones. Empezouse a tramitar o 20 de xuño de 2011 e o 28 de febreiro do 25 deu entrada neste Concello. É como este, o da Diputación e moitos máis. Entón, o bulo de que a Xunta de Galicia estaba paralizando non é certo. E, se fose así, e que de ser así, tamén tuveron unha oportunidade, cando estaba gobernando o bipartito, de acelerar cantas cousas quixeran acelerar da Xunta de Galicia para que os informes fosen no sentido de que tiñan que ir. Nós traballamos conxuntamente cos técnicos que son cos que temos que traballar e a día de hoxe estamos aquí celebrando unha aprobación provisional que non definitiva, digo yo á señora portavoz do BNG, que non sei, vostede entende sempre moi mal, sigue sin facer lectura comprensiva. Interpreta o que lle dá a gana. Provisional, e se non miren no dicionario que significa provisional, non significa definitivo. Son dous cousas totalmente diferentes. Agora, o trámite, o procedimento que está marcado e regrado, podo seguir? Que está marcado e regrado, vai ser diligenciado e remitido á Xunta a Urbanismo para que sexa esa Consellería a que aprobe ou denegue definitivamente este traballo que se fixo en Viveiro. Pero isto é necesario para que teñamos un plan xeral e que, en definitiva, Viveiro poida ter, porque é merecedor do que lle levamos privando durante máis de 20 anos. Pasamos a votación. Votos a favor? Por unanimidade. Pois moitísimas gracias a todos e a todas, a todos os que viñeron a escoitarnos e esperemos ter a aprobación definitiva canto antes que tarde.